Se vislumbra, sobre todo, para a veredade do Lecho. Nesta ocasión, incorporamos o enoturismo como fórmula de atraer a xente de fora para que, coñecendo os viños e os viñais, coñezca a riqueza do noso rico patrimonio cultural, material e inmaterial, que é bastante máis importante do que moitos pensan. Estas jornadas están patrocinadas por a Axencia de Turismo de Galicia, a que agradecemos na figura do seu director Manuel Menelles, o seu delegado provincial. O Instituto de Estudios Valdoreses, dende o seu nacemento no ano 1979, ocupouse de dar a coñecer a historia do viño e a viña e dos homens e mulleres que fan posible o seu cultivo e a súa elaboración. Por a sincera razón de que fixeron historia. En Valdeorras avalan a antigüedade dúas lápidas romanas e covas e lagares